Toxos e Froles aporta alegría, aporta tradición, aporta todo o que é Ferrol. Solera. Ten solera é bon facer, é verdade. 100 anos aquí vivindo na cidade de Ferrol, aquí nacemos e somos parte da historia de Ferrol, e Ferrol é a nosa cidade, claro. A historia do Real Coro Toxos e Frores é a de boa parte da música tradicional en Ferrol dende principios do século XX ata hoxe. Se a primeira actuación foi no centenario Teatro Jofre en 1915, a primeira grabación data de 1922. Ao longo do século XX, Toxos e Froles centrou no coro o seu protagonismo musical, pero xunto a eles tuveron o grupo instrumental e toda unha serie de aulas e actividades que ao longo do século mantiveron viva a música tradicional en Ferrol. No Museo do Toxos son incontables os premios e condecoracións recibidas, como o título de Real, outorgado por Alfonso XIII, ou a Medalla de Ouro de Galicia. A familia Toxos e Frores é máis que un coro de voces, un centro cultural ou unha academia. Esta institución é historia viva non só da música tradicional en Ferrol, senón tamén de toda Galicia. Todo o que é a cidade, todo o que é a tradición da cultura, todo. O sea, é que ti podes ir pola rúa, en calqueira momento paras a unha persoa da rúa e lle preguntas: ti estiveches no Toxos? Ti formaches parte do Toxos? Ti és socio? Sempre che van decir que sí, ou bailaron, ou tocaron, ou cantaron. Non é solamente folclore, é moito máis. Moita cultura e moita historia que despois desembocou no que somos hoxe. Era un dos meus sonos de neno, o día que pude tocar no Teatro Jofre. E a emoción, lembro moi ben, tiña 14 anos, 15 anos, cando me subín aquí a este escenario por primeira vez, e a emoción que sentín, porque ademais aquí vira aos Toxos e Froles, gaiteros que para min eran, pois o nova máis, claro. Foi un teatro onde pasaron desde grandes figuras da música de todos os xéneros, non solamente da música tradicional, sino de outros tantos xéneros. No ano 1915, o 29 de maio, pois sucedeu un nacemento esplendoroso, que foi o do que entón se chamou Coro Feijóo Toxos e Froles, que hoxe conocemos como Real Coro Toxos e Froles. Aquí mesmo neste escenario plantexa un espectáculo donde interpretaron 8 temas e as crónicas tamén de época dos xornais de que foi un tremendo éxito, non? Acompañando a Toxos naquela primeira actuación no Teatro Jofre estivo o primeiro coro da historia de Galicia, Aires da Terra, que xa influíra na formación de Toxos, porque Perfecto Feijóo, creador de Aires da Terra, era amigo de Manuel Lourenzo Barxa, o ilustre gaiteiro fundador de Toxos e Frores. Naquel tempo, o coro actuaba xunto cun grupo de teatro que facía representacións ás que o coro poñía banda sonora. Con isto, Manuel Lourenzo conseguía que a música tradicional ocupara o mesmo lugar en riba das táboas do escenario que outras actividades culturais da época consideradas de prestixio, como eran os concertos de cámara ou as representacións teatrais. Cultura e tradición camiñaban da man no Ferrol do primeiro tercio do século XX na figura de Manuel Lourenzo e o seu coro Toxos e Froles. Manuel Lourenzo, o fundador, era un home moi preocupado pola música popular. Entonces, el preocupouse de
que en Ferrol houbera algo parecido ao que había en Pontevedra, que era o coro Aires da Terra. Pero ese é un coro máis burgués, da sociedade burguesa de Pontevedra, e aquí non, aquí son os obreiros os que fan un coro de música tradicional. E iso é quizá iso que máis nos distingue do resto das formacións corais de Galiza, no que hai intelectuais que buscan xente para formar coros. Nos é os obreiros os que forman os coros. Bueno, vamos entrar no Museo do Real Cortoxos e Froles, son recordos de casi 100 anos de historia. Este non é o primeiro bombo, porque o primeiro bombo do Toxos é moito máis grande, pero este é o segundo bombo. Como vedes, Toxos e Froles, o Ferrol do Caudillo, aínda que era tal, gardaban o galego. Estas son as primeiras grabacións que se fixo do coro no ano 22. A ver se atopo o himno. O que temos aquí é parte da historia da música galega. É a primeira grabación íntegra do himno galego no disco de pedra, baixo a dirección do mestre Darío Plazas. A magnitude de Toxos reflíctese, por exemplo, na actividade discográfica. Dende a primeira grabación, en 1922, rexistraron edicións discográficas ao longo de todo o século XX. A repercusión mediática do coro foise rexistrando a través de artigos publicados en prensa, e o primeiro libro que se escribiu da historia de Toxos e Frores é xa de 1964. O listado de premios é impresionante. Si no 1917 recibían o primeiro premio no certame de coros galegos de Ourense, no ano 1928 Afonso XIII outorgáballe ao coro o título de Real. Nas vitrinas do museo hai decenas de premios e distincións, dende as medallas de prata da Coruña ou Ferrol ata a medalla de ouro de Galicia, pasando por esta fermosa homenaxe do artista ferrolán Bello Piñeiro, ou a primeira bandeira do coro de 1917. Datas hai moitas ao longo da historia. Son 96 anos, desde que se configurou como sociedade, é todo altruista. A xoia da coroa do coro son as xentes, é como unha gran familia, con todas as riñas, con todas as lágrimas, con todos os sorrisos, nos lo pasamos ben, eso é o máis importante. Vengo de un poco bajo, vengo de Jerez de la Frontera, de Cádiz. Soy andaluz. La primera sensación que tuve de Galicia, y me van a perdonar los gallegos, es de tristeza por la lluvia. Llovía mucho. Yo no estaba acostumbrado a tanta lluvia. Pero a medida que fueron pasando el tiempo, bueno, pues la verdad que me gusta ver llover. Ahora me gusta ver llover.
Manuel é músico no cuartel de infantería do Tercio Norte e o feito de que o director do coro en activo máis antigo de Galicia sexa andaluz deixa entrever o carácter cosmopolita que a cidade de Ferrol tivo ao longo dos séculos. A situación da cidade convertiuna nun lugar destacado, tanto na construcción de buques como nas relacións comerciais con Europa. Paralelamente, a ría de Ferrol foi un punto estratéxico de defensa para o exército español e a presenza do mundo militar na cidade espallouse pronto o eido da cultura. Na historia de Toxos e Froles foron 8 os directores de coro que pertenceron ao cuartel de infantería da Marina Española. Eran militares e músicos formados noutras partes do país, pero que, como Manuel, foron sendo enfeitizados pola forza da música galega. El Real Coro Toxos y Flores para mí es mucha responsabilidad, muchísima responsabilidad. Después de saber que lleva 100 años, que vamos a cumplir 100 años, conocer a la gente, la vocación que tiene la gente, y el legado musical que guarda el Real Coro Toxos y Flores, para mí es mucha responsabilidad, muchísima. Y a medida que van pasando los años, más responsabilidad todavía. Y acordar la acentuación. Venga, acentuación. Vamos ahí. Hace un día no grove, hace un día no grove que no lo puedo olvidar. Mucha gente del Real Coro Toxos y Flores, algunas saben música, otras no saben música, y es a medida de mucho de repetir, repetir y repetir. Pero bueno, no cabe duda que es un gran sacrificio por parte de los coristas. O feito de que o coro non sexa profesional no senso de que os músicos non viven del non repercute no acabado musical da formación. Son moitas as horas de ensaio coordinando a casi 50 coristas que recollen o testigo dunha longa historia. Xa en 1917 gañaron o primeiro premio no certame de coros galegos de Ourense. O Toxos, como se lle chama aquí, foi o primeiro coro que incorporou mulleres en 1920, un orgullo e unha responsabilidade. Eu penso que o Toxos e Flores é o mellor coro do mundo. Entón, desde aí, teño aquí unha filla que leva desde os 3 anos, desconocidos, meu xenro, en fin, é unha familia grande e boa, máis. É unha cousa que ten explicación. Moitos din que non ten, pero ten explicación. Che ferva sangre e dis, aquí estou eu. Vou dar o mellor de min para quedar ben, o sea, o que é o conjunto do coro. Non é que só sexamos unha sociedade que nos vimos en riba dos escenarios a cantar, temos que manter viva a entidade, temos que conseguir que esta entidade serva para que a xente de Ferrol se achegue á cultura tradicional e popular galega a través de nós. Manter viva a entidade non é só programar e planificar as actuacións do coro, senón tamén promover actos culturais. Este ano programaron, por exemplo, o 3º Congreso de Música Tradicional Terra de Trasancos, ou o 96 aniversario da Fundación da Formación. Ao longo da historia, foron moitos os presidentes e Arturo chegou ao cargo hai pouco, en 2010. Eso sí, fixo coa intención de que o Toxos e Froles siga a ser o coro en activo máis antigo de Galicia por moitos anos. Eu penso que é unha responsabilidade, máis que nada. Tentar facer o mellor posible dentro das nosas capacidades e pensar que estamos a lomos dun xigante que ten 96 anos, que é un referente da cultura galega.
non é ferrolán, pois claro, Toxos leva moitísimos anos, tantos como 96 anos. Estamos a piques de cumplir os 100 anos de historia. É a miña casa, é a miña vida. Eu levo dende os 3 anos aquí e non sei que faría se non estivese aquí. Entón, pois é a miña vida inteira. Non é orgullo, é que é a miña casa. Ana e Arturo son directora cultural e presidente. Dende que chegaron á directiva de Toxos e Froles, un dos retos é recuperar de novo unhas clases de música tradicional que tuveron un parón na institución nos últimos anos. Recuperando as clases, soñan con encher estas salas de nenos como eles cando comezaron hai máis de 30 anos, para asegurar así o futuro non só da institución, senón tamén da música tradicional en Ferrol. Intentamos poñer todo o noso empeño nas escolas e mantendo o que tiñamos. Claro, o coro que é o máis noso, un grupo instrumental que tamén está a funcionar, un grupo de cantareiras que tamén está a funcionar e o máis importante para nós é poñer as escolas a andar. Venga, ese cachito. Re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, sol, vale. Toca con nós e nos enseña cousas. Me gusta la jota. Que gustame aprender a tocar e a bailar e todo así. Aprender a tocar un dos instrumentos típicos galegos para pasar o rato, descansar as clases. 2, 3. Unha persoa paciente, porque a verdade para como tocamos ás veces hai que ter bastante paciencia. Me paso moi ben. É relaxante e cos nenos que ao longo dun ano vexas que van aprendendo cousas, te divirtes, xogas, aprendes cousas con eles. É unha experiencia maravillosa. Temos que manter, estamos nun momento quizáis bastante perigoso, se está a perder o de vir ás clases, o de preocuparse pola tradición galega. Vivimos na época da televisión, é rapidísimo todo o que pasa. E entonces a nós nos gusta traballar coa xente, enseñarlle desde pequenos e despois que cada un faiga o que queira facer. Eu fui incorporación recente, debo de levar como moito 6 meses. Teño 26 anos. Pasalo ben, confianza, festa e, bueno, tamén formar un pouco parte da historia de Ferrol. O grupo instrumental é a base musical do coro, pero poden interpretar temas como formación independente. O feito de que o fundador do Toxos e Froles, Manuel Lourenzo, fose gaiteiro, confírelles un peso e unha responsabilidade que eles aceptan con moito gusto. Os músicos en Toxos sempre formaron parte fundamental ou ben do coro, ou ben grupo instrumental, ou ben no grupo de baile. E xente toda con moi boa formación, xente que ten moito aprecio polo instrumento, moito respeto, que é moi importante. E son xente que toca de maravilla. Eu son bombeiro, presentador, pandereteiro, tenor segundo, pandeireiro, fun bailador... Bueno, fixe un pouco de todo. Coñecín a miña muller aquí, casei estando en Toxos, seguimos os dous en Toxos, meu sogro forma parte de Toxos, é o bandeirado. Entón, para min, Toxos é moito máis que unha mera afición, é parte fundamental da miña vida. Pra quitarle a rabiola.
cuantos amigos da rondalla. A veces, cando non temos ensayo da rondalla, pois nos reunimos para botar unha cantadiña, como hoxe, por exemplo. Este bar, concretamente, o Chollo, bueno, anteriormente era aí enfrente, que era o Chollo número 1, este é o Chollo número 2. Se botaban as grandes cantadas. Estaba o Pepe Losada, o reloxeiro, o señor que tiña unha reloxería de aquí, e chegaba a casa ás tantas da mañá. E a muller lle decía: de onde ves, Pepe? Veño do Chollo. Xo xuro que veño do Chollo. Claro, viño do Chollo, dali. O Ferrol foi composto de moita xente ao crear os astilleros e ao crear a Bazán e todo eso. Pois a xente, os obreiros, se reunían en bares e se conta que en barberías, nas trastendas das barberías, ali tiñan laúdes, bandurrias e guitarras e ensayaban ali para despois salir cantando, rondando as mulleres, para ir a romerías. A relación de Ferrol coa música tradicional funde as raíces nos séculos, pero foi a fins do XIX cando xermolaron as rondallas en Ferrol. O mundo naval e mariñeiro encheu de carácter obreiro moitos barrios da cidade e fixo que a música medrara coa recendo popular. Así, por exemplo, as rondallas son formacións nas que se require moita participación con voces e percusións. A vida de barrio no Ferrol antigo era próxima nos veciños e entre eles bulía un constante intercambio de feitos culturais entre os que a música estaba arraigada de tal maneira que cantar nas rúas ou nos bares é unha tradición que chega ata hoxe. Antiguamente, o sea, eu o recordo cando cativo, para min era un orgullo pertenecer, para min e para os rapaces da miña época, o pertenecer ao coro que se chamaba o coro, non se decía o Toxos e tal, falabas do coro, e xa se entendía que era o coro Toxos e Froles. Entón, en Ferrol que representaba? Pois eu que sei, representaba pois o máximo pertenecer ao coro, era unha cousa cantar no coro que non sei describirlo mellor. Sí, cantar se canta en moitos sitios, hai moitas rondallas, hai moitas asociacións de tipo pois coros, corais, pero no Toxos é algo máis. En la Plaza de Armas se alza el Palacio Municipal. Fue inaugurado en el año 1953. El Real Coro Toxos e Flores. Nestas imaxes gravadas a fins dos 50 comprobamos a pegada histórica de Toxos e Froles en Ferrol. A disciplina nas actuacións faise palpable na institución dende a orixe e ten unha serie de normas establecidas nun réxime de regulamento interno que trata temas como a posición no espacio de actuación, a vestimenta ou o peso da bandeira que sempre ten que encabezar a formación no grupo. O obxectivo é manter ao longo do tempo un rigor e unha calidade interpretativa en cada actuación. Ferrol, Toxos, Ferrol están íntimamente xunguidas. Eu penso que para Ferrol significa a potenciación da cultura galega nunha cidade con unha idiosincrasia tan particular como é Ferrol, polo tema militar, polo tema da construcción naval. Ferrol sin Toxos é complicado de entender.
cousas boas moitísimas, moitísimas. Por exemplo, eu non sabía que o fundador do Toxos era o padriño e primo carnal do meu bisavó materno, dun dos meus bisavós maternos. Pois non o sabía hasta que entrei no Toxos, Manuel Lorenzo. Eu, por exemplo, que cando empecé, pois foi polo meu pai. O pai xa levaba tempo e tal, e a min meteronme así de pequeniña con 3 anos. E desde aquela, o sea, que ademais as rapazas da miña idade ou algo maiores, máis pequenos e tal, é que estábamos todos no Toxos. Pasei un mar de ferrole, pasei no de pedra en pedra. O grupo de cantareiras Gradaille é unha das seccións de Toxos e Froles. Ao igual que o coro, as cantareiras non se dedican profesionalmente á música. Elas cantan nun grupo moito máis reducido que no coro, pero viven nun círculo máis estreito e máis íntimo. Ti dis que és do Toxos ou que estás no Toxos, todo o mundo relaciona, sabe de quen estás falando, na súa familia ou algún conocido estuvo ou está no Toxos. Cada vez que as escoitaba ao grupo, eu estaba aprendendo no outro lado, e as veía e me emocionaba mogollón, me emocionaba moito, entonces dixen, eu quero entrar aquí e tal, e enseguida me dixeron, pois canta unha con nós, a ver se podes facer algo de pandereta, adapteime as súas voces, aunque non se me oye moito, pero, bueno, por lo menos non facía moito galo e tal. Levo eu a voz cantante, pero un pouco o traballo de todas, non? Traemos material de recollidas, o que sea, porque todas temos grupos, pertenecemos a grupos ou pertenecíamos a grupos, vamos montando xuntas, moita ilusión, moito compañeirismo, ainda que ás veces, bueno, pois estamos tempos en vernos por cousas de traballo, tal. Témolo pasado moi ben, sempre estamos co rolliño este de aprender e de estar xuntas, sobre todo, non? Mólanos. Un montón. Todo o que se vive nunha asociación ou nunha sociedade como esta ten que entrarte pola pel, ten que entrarte moi fondo, porque é estar todos os días, compartir unha afición, os ensaios, as viaxes, bueno, é unha forma de vivir, é algo que condiciona a túa vida. É dicir, o sacrificio que tens que facer para manter os ensaios, as viaxes, pois eso te obliga a organizar a túa vida casi en función desto, non? A disciplina de ensaios e actuacións nunha agrupación como Toxos e Froles faise presente nos compromisos que a entidade adquire. No ano 2007, o Real Coro viaxou a Cuba para celebrar o centenario do nacemento do himno galego que precisamente naceu ali, na Habana. As viaxes polo mundo foron unha constante para a agrupación dende a súa fundación. En Francia, por exemplo, o Real Coro estivo varias veces. Tamén noutros lugares de América ou Europa. E que as viaxes das agrupacións sempre foron puntos de unión entre os galegos no mundo. Hai moitas parellas que se fixeron no Toxos, xente anterior, moi anterior a nós, que incluso casaron co traxe típico, Loli e máis eu, como tantos outros, como Arturo e Ana, que tamén son parellas e coñeceron no Toxos, e, bueno, tantos outros, pois nos vai ben, seguimos aí, seguimos no Toxos e seguimos de parella.
casi todas as familias ferrolanas teñen alguén que pasou polo Toxos. Algúnas nin o saben, outras, pois, conocen máis este aspecto, incluso hai sagas familiares en Toxos, non? Todo, lle debo todo que sei, todo que aprendín, a relacionarme coa xente, a compartir, bueno, ata o meu marido que coñecino aquí, o sea que prácticamente todo. En Ferrol é o padre de todas as agrupacións. Esta cafetería está situada no baixo da sede da asociación e é o punto de encontro, digamos, máis informal da familia de Toxos e Froles. Se nas viaxes, nos ensaios ou nas actuacións se fortalecen as relacións e o compromiso coa entidade, aquí onde ten lugar o día a día entre os ensaios dos músicos, das cantareiras, dos coristas, xente de todas as idades cun obxectivo común, deleitarse coa música co orgullo de formar parte dunha institución de 96 anos, o Real Coro Toxos e Froles. Facemos un tipo de música de dentro da nosa terra, non? Este é un ambiente familiar, todos levamos aquí bastante tempo convivindo. Son meus orígenes e me gusta todo que este relacionado con meus orígenes e coa terra, claro. Eu tiña aproximadamente 12 anos ou 13 e xa quería entrar en Toxos. Pero daquela me parece que eran 5 pesetas e que tiñas que pagar ao mes por ser socio, non sabes? Eu non daba ganado 5 pesetas para Toxos, e meu pai non tiña. Dixe, un día, ou morro antes, ou tiño que ir para Toxos. Eu levo moi pouco tempo, eu levo 12 anos nada máis. Vim á forza para o coro, por culpa de un amigo que tal. E agora non me vou nin á forza. Futuro, eu o vexo moi ben. Eu sempre son unha persoa optimista por natureza. Sempre se necesitan subvencións, se necesita apoio institucional, todas estas cousas que son moi importantes, sobre todo o interés da xente que estamos dentro é o que determina o futuro dunha entidade. Eu penso que nese aspecto non vai haber ningún problema. Traballamos para que o futuro sexa bon. Eu penso que outros 250 anos, polo menos, habemos de velos.